Bueno, bo día a todos e a todas, benvidas a esta sesión extraordinaria que ten por obxecto a modificación do acordo plenario do 26 de xullo do 2023 relativo aos representantes municipais en órganos colexiados e a aprobación dun proxecto de obras. Dado que estes dous puntos da orde do día non foron sometidos á comisión informativa, temos que votar para cada un deles antes do seu debate a inclusión do punto respectivo na orde do día. Entón, vamos a empezar por votar a inclusión do punto primeiro. A aprobación se procede da proposición do Concelleiro de Infraestructuras Urbanas relativo á renovación do parque infantil sito na Rúa da Emigración. Votos a favor? Por unanimidade. Voulle dar, entón, unha vez ratificada a inclusión do punto na orde do día, a palabra ao Concelleiro de Infraestructuras Urbanas. Hola, bons días a todos. E nada, este é un proxecto que se presenta para a modificación do parque infantil da Rúa de Emigración. Aquí o que se trata é de poñer unha tirolina de 25 metros e máis amañar algúns dos xogos que hai aí que se poden utilizar e tamén ampliar un pouco a zona que temos pegada á rúa, poñendo ali a mellor unhos bancos para que a xente se poda sentar en vez de estar sentado no que ven sendo no céspede. Dicir que isto conta cunha subvención da Xunta de Galicia de 35.000 euros, se non me equivoco, e bueno, isto é unha cousa boa, pero realmente ao día de hoxe seguimos sin ningún tipo de financiación da Xunta de Galicia, sin firmar ningún tipo de convenio, como fan outros concellos, e esta hai que dicir que era unha subvención de concurrencia competitiva, e entonces as únicas subvencións que estamos percibindo son esas. Por eso, xa que parecenos importante que a Xunta tamén poda colaborar en distintos proxectos que se fan neste concello como fan outras administracións. Bos días a todos e todas. Bueno, dicir que estamos a favor de que se invirta en Vilalba, lóxicamente. Neste caso concreto, pois podemos estar máis ou menos de acordo co lugar no que se acometen este tipo de inversións, pero entendemos que a decisión xa está tomada, que é unha decisión do equipo de goberno. Entón, simplemente dicir que benvida sexa a inversión, agradecer a colaboración da Xunta de Galicia e dicir que o noso voto neste punto vai ser a favor. Ben, o noso que nos extraña un pouco é que por que a urxencia deste asunto, se acabamos de ter un pleno fai pouco e vamos ter outro, calculo, enseguida, non? Entonces, non entendo moi ben o da urxencia, pero bueno, en todo caso, o noso voto vai ser a favor, evidentemente, non é unha inversión que hai que aproveitar e, polo tanto, o noso voto vai ser favorable. Nada máis. Ben, bo día a todos e a todas, pouquiño máis que engadir, o noso voto lóxicamente favorable a este proxecto. Ben, bueno, en concreto sobre este punto, gustaríame puntualizar tamén referente ao que dixo a voceira do Partido Popular, que neste Concello temos un Consello da Infancia e da Xuventude e é unha das cuestións que os nenos nos pediron nas sesións que levamos celebrada, pois que se instalase unha tirolina en algún dos parques do noso Concello. Por as medidas da tirolina e por as necesidades técnicas e de seguridade, é o único parque onde se podería instalar e, ademais, necesitaba tamén xa unha actualización dos elementos de xogo. Respecto á puntualización do voceiro do Bloque Nacionalista Galego, pois é necesario traer este proxecto a pleno porque non se quixo delegar a competencia na Xunta de Goberno e, obviamente, pois é unha subvención e os plazos son os que son e é necesario convocar esta sesión plenaria hoxe. Dado que as posturas dos distintos grupos están máis ou menos claras, imos proceder á votación deste punto. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Pasamos, igual que no punto primeiro, a votar a inclusión do punto segundo na orde do día. Votos a favor?
Ben, pois este punto segundo é a aprobación da proposición da Alcaldía referente á modificación do acordo plenario de 26 de xullo relativo aos representantes municipais en órganos colexiados. En concreto, pois, neste caso, eran representantes no patronato do centro ocupacional, a alcaldesa, a concelleira de Servicios Sociais e 4 concelleiros, creo recordar. E cando renunciou a anterior alcaldesa, eu xa era membro do padroado como concelleira de Servicios Sociais e, por tanto, é necesario incluir a un concelleiro máis, e neste caso, pois, propónse a don Ignacio Criado Montenegro. Non sei se algún grupo quere facer algunha valoración ao respecto. Explicar o sentido do noso voto. Neste punto entendemos que é unha cuestión puramente organizativa. Votos en contra, abstencións, pois queda tamén aprobado. Non habendo máis asuntos que tratar na orde do día, levantamos a sesión. Modesto, ves enchufas.